Sen embargo, non está a ver moito o percebe. A Confraría de Aguiño decidirá mañá se pechan a extracción desta importante especie ata o verán. Unha das especies máis importantes de Aguiño é o percebe. Neste comezo de ano os percebeiros probaron sorte nas rochas, pero non hai moito produto para extraer e ademais está a ter un prezo baixo en Lonxa. O percebe non está pasando os seus mellores momentos esta temporada, pero tamén todo hai que dicir que, non é unha calidad que chame moito a atención, entón onte foi de 40 e algo e quedou sobre 10 máis barato. E, por ese motivo, a máis polo que o tamaño é reducido, vaise a tomar unha decisión esta semana, mañán mércores, de tratar de se vedamos ou se irá máis tempo, ou hai que tomar unha medida, que non, o recurso non está acompañando, os biólogos están lo dicindo, que a talla é reducida, entón temos que tomar unha decisión mañán. A actividade ata agora estivo realizándose en varias zonas da concesión, pero a mingua na calidade e na cantidade obriga a buscar alternativas. A zona que quedou aberto vai desde a playa de Balieiros hasta Río Xeira, é a zona norte toda, por terra. Si hai unha parte que sí que o quer cerrar, hasta lá que se abra a norte todo, deixalo hasta lá hasta julio, agosto, todo cerrado. E hai outra parte que plantease cada cerrar a hora e abrilo máis tarde, pero a decisión tómase sobre maioría e ver o que pasa o mañán. De cara ao verán é cando a Confraría celebra a súa festa do percebe e que o pasado ano foi declarada Festa de Interese Turístico Galego, polo que se agarda que a produción deste prezado recurso mellore ao longo do ano.